Dende Galicia, y en nombre da Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, este 15 de novembro queremos mandar todo noso apoio a Cuba, o seu povo e a súa revolución. Ante o enésimo ataque externo de desestabilización financiado dende Miami, o povo de Cuba responde, dende a solidaridade internacional e en concreto dende a nosa asociación, dende a que levamos perto de 40 anos espallando a solidaridade internacional con Cuba e a súa revolución, mandamos, máis unha vez, todo noso apoio a Cuba. Viva Cuba Social. Este 15 de novembro Cuba recibe o enésimo ataque de estabilización externa orquestado pola reacción afincada en Miami. Que reacción organizada polo imperialismo que non pode nin quere asumir que un pequeno pobo sen apenas industrias e que partiu unhas condicións pre-revolución moi precarias este amosando ao mundo que a economía planificada socialista é moi superior ao anarquismo económico que propón o capitalismo. Onde outros exportaron fame, morte e barbarie, Cuba sempre exportou solidariedade, médicas, enfermeiras e mestras aos povos que máis humildes. Por iso, dende a Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, queremos amosar toda a nosa solidariedade co povo cubano nestes días tan complicados. Cuba, te canto, te quero, te tengo e te siento, Cuba.